Bueno, Praza da Constitución, 8 de marzo, imagínome que para os membros do colectivo Pasaretas, imagínome que sodes as tres, non? Sí. Membras, perdón. Somos todo mulleres. Membras, ose un día, imagínome que é bastante importante, non? Sí. Porque empezo, María, Débora, quen quere falar? María. Bueno, hoxe é un día bastante importante, é a primeira folga que se fai de mulleres a nivel mundial, porque isto está para todo o mundo. Bueno, é un día importante. Nós, sabendo que iban a facer folga e manifestación en Vigo, quixemos facela aquí, falamos no colectivo e tal, porque tamén hai que darlle vida a Redondela, hai que darlle vida ás mulleres de Redondela, e queríamos facer un poquinho de ruido hoxe no pueblo. E o ruido funcionou. O ruido funcionou, vaya se funcionou. Estamos aquí, a verdade é que a acollida foi espectacular, porque incluso tivemos, eu penso que é unha das primeiras veces que se congregan tantas mulleres nunha praza do pobo, e creo que é un hito importante. Dentro do é máis para nós, non? E máis sobre todo no día 8 de marzo. No día 8 de marzo. Bueno, primeiro contádeme, sodes unha asociación que hai moi pouco tempo que está creada. Sí. Dende febreiro. Dende febreiro. Sí. De onde surda a idea, máis ou menos quenes a formades, cantas sodes, contádeme un pouco pola asociación. Bueno, o tema máis que nada surdiu así a modo WhatsApp. De repente eu estaba metida nun grupo de WhatsApp que se chamaba Feminismo e non sabíamos moi ben que era. Bueno, hubo dúas ou tres rapazas que no seu redor quixeron montar algo, dixeron, por que non montamos algo en Redondela? Ti coñeces alguén que poida ou que queira participar? E cada un foi metendo nese grupiño de WhatsApp a diferentes mozas, non? E despois, cando xa estábamos como 15 ou así, fixemos a primeira reunión, a primeira asamblea. E dai empezou a xa surdir todo. Ata día de hoxe, vamos. Ata día de hoxe. E que non pare. Que cada vez seamos máis. Bueno, imagínome que este é un dos primeiros puntos, digamos, visibles, aparte das que sí que fixestedes algunhas charlas, pero este é o primer punto visible cara a rúa, cara a concentración, cara a que veña xente. Imagínome que é o primeiro, de moitos que poderán vir. De moitos que poderán vir, sobre todo neste mes de marzo, que vamos a... Collemos un pouco o testigo da asociación Xanela, que era unha asociación de mulleres que xa existía en Redondela, e nos quisimos coller un pouco ese testigo. Entonces, este mes vamos a dedicar o mes Marzo Muller, un pouco tamén en honor a elas, ou conmemorando a elas, e facendo unha programación de actividades que estarán colgadas no noso Facebook, en diferentes redes sociais. Comezamos hoxe con esta actividade, a semana que ven teremos un cineforum, ademais do cineforum vamos a facer tamén algún tipo de actividade con cativos e con cativas para que as mulleres poden participar sobre todo no fin de semana. Non sei que máis, non sei se... Bueno, imagíname que sea bastante. Bueno, para sí, empezar, sea bastante. De que levamos es que non podemos ir dicindo para logo chamar máis a Levamos pouquiño tempo, pero a verdade é que queríamos facer algo en marzo, porque creíamos que era importante, que non só fora hoxe, senón todo o mes de marzo, e como dicía a miña compañeira Débora, é verdade que Xanela xa o facía, o de Marzo Muller, este ano elas fan 25 anos, e nós tamén queríamos agarrarnos a iso e non soltalo en Redondela, e que o Marzo Muller cada vez vaya máis a máis. Bueno, contraste de prazas, o sea, a Praza da Constitución e a Praza do Concello. E a Praza do Concello. Contádeme un pouco, a verdade é que eu que cheguei aquí pensando que aquí o acto, non sei se chamar oficial ou non oficial, pero que era aquí, pero había dous actos. Había dous actos, sí. Feito aposta, non surdiu... Vamos a ver, nós íbamos a facer o noso acto igual. Extrañanos de que o PP faga un acto cando non secunda a huelga nin apoia. Entonces, bueno, nós non quixemos poñernos diante do Concello por se había algo institucional. Queríamos traer a xente de verdade, sin temas políticos e sin merdas desas, perdoa, para que a xente se queixara aquí, ler aquí, falar aquí, e que as mulleres teñan un hueco real, non... Para min, agora falo como María Ramonete, non como persoa da asociación, para min non a pantomima que están facendo diante do Concello. Non sei se chegastedes a mellor a poñervos en contacto para saber que facían eles, para saber que facíades vos, para non pisarvos... Se quixeron pôr en contacto con nós, pero logo perderon o fío e non volvemos a ter conexión. Entón, pois, tampouco estábamos pedíndolle que estuveran o noso carón. Eles fixeron o deles, nós fixemos o noso, intentando separarnos, porque non estamos de acordo nas ideas, pero bueno... Non estamos de acordo coas ideas que están defendendo a prol do feminismo, o tema legislativo, o tema de non apoiar a folga, esa chamada folga a la japonesa, non? Que un pouco, bueno, disfraza un pouco a súa ideoloxía que é patriarcal e machista.
coa que non estamos de acordo. Imagínome. Dito queda, verdade que noraboa, parabéns, nada, intentaremos estar nos seguintes actos e a seguir loitando. A seguir loitando, porque si paramos nós o mundo para, eso está clarísimo. Pois que non pare. Que non pare. Que se animen todas as mulleres a vir a algunha das nosas asambleas, porque a verdad é un proxecto moi bonito, hai un rollo boísimo, bueno, que se anime todo o mundo que quera vir. Pois contádenos como hai que facer para todo o mundo que queira vir. Pois mira, que se poñan en contacto con nós a través dos mails, a través de alguén que coñeza algunha das paxaretas, a través do noso correo, do Facebook, do Instagram, de mail, bueno, asambleafeministapaxaretas@gmail.com. que ao final estamos nun pueblo e se alguén quere arrimarse a nós, sabe Está que claro non que sí. somos Bueno, e que pois, poden. máis información imposible. Noraboa, parabéns e Gracias, nada, gracias a vos. e a seguir loitando. Gracias.